As pedras falan. Hai pedras que son planas, a ras do chan, como se aínda estivesen saindo de dentro da terra. Son as laxes ou laxas. Nalgúns sitios chámanlles lastra, pero teñen unha superficie máis brava. A lousa, en cambio, é a pedra da Galicia oriental que escacha formando lamias de cor negra e gris coas que se cobren as casas e se separan as propiedades. A louseira é a canteira. Da Galicia costeira, en cambio, é o petón, pedra que sobresae no mar. Pero tamén lle chaman petón por terras de Soneira e Bergantiños ás pedras que sobresaen da terra. Coto e outeiro, que eran pequena elevación do terreo ou cumio ateigado de pedras no oriente de Pontevedra e no occidente de Ourense, pasaron a designar unha pedra única de gran tamaño. O mesmo aconteceu con pica e picoto, que de cumio de monte pasaron a significar en moitos puntos de Ourense conxunto de pedras, algunhas tan ben colocadas unhas encabalgadas nas outras que mesmo parece obra humana, de xeito que acaban formando o que as xentes chaman un castelo. É curioso que tamén no mar os mariñeiros lle chaman picoto a algunhas pedras. Hai algunhas pedras que parecen un dente cabeiro, unha moa das da boca, e chámanlles así, mo ou moa. Pero para moitos galegos o nome de pedra máis sorprendente é o de fraga. Na maior parte de Galicia, unha fraga é unha carballeira, pero non é así nos concellos do sueste ourensán que lindan con Portugal, desde a Portela da Canda ata o Parque Natural do Xurés. Nesa mesma zona, a palabra fragueiro designa un conxunto de pedras ou unha fraga moi grande que presenta unha forma pendente de marcada verticalidade. O curioso é que os dous significados da palabra fraga, carballeira e penedo, poden estar presentes nas fragas do Eume, porque teñen unha parte claramente pétrea e outra claramente boscosa. Pero se falamos con alguén que lles chama fragas ás pedras grandes, xa sabemos que é de Riós ou da Gudiña ou portugués de Trás-os-Montes. Unha vez máis, as pedras falan. Elas axúdannos a saber en que parte de Galicia estamos ou de onde é quen fala. Ben falado! Ben falado! O que non está arriba está abaixo. Van dentro dos zapatos. Pés. É a noiva do can. Cadela. As que fan bruxería son as bruxas. Ves como sabes? As pedras, se un sabe escoitar, falan. No alto desta pedra longa de Tordoia dis que peiteaba os seus cabelos con peite de ouro unha moura. Pero quen trouxo esta pedra para aquí? A tradición di que a trouxo unha moura en riba da cabeza. Hai unha versión cristiá que dis que a trouxo Santa María. San Martiño de Dumio, no século VI, predicou moito contra o culto ás pedras en Galicia. Pero se en Muxía a xente segue curando na pedra dos Cadrís ou segue encontrando información sobre o estado da súa conta bancaria no Banco Celestial, é que o culto ás pedras aínda segue formando parte da nosa identidade cultural. As pedras falan. Abur.